Eu sempre quixen volver a Bretaña. Pasou case un século daquela miña viaxe. Sei que ela xa non é a mesma, mas hai cousas que non cambian. Seguen ergueitos moitos sentimentos. O cultivo de eternidade, unha creatividade que non remata de anovarse, a celebración da vida en común, a fame de liberdade, a sempiterna loita contra as injustizas e o combate polo dereito a existir. Un dereito que nos segue a ser negado a ambas as dúas nacións. Na súa defensa unha e outra vez ímonos a topar con todos os que amamos o propio e nos negamos a que o fagan desaparecer, aqueles que quixeran un mundo sen diversidade e sen corazón. Volvendo agora sobre os meus pasos, quero lembrar aquela andaina visitando outra volta aquelas rochas humanizadas que tanto me deron que pensar sobre o que nos semella e o que nos diferencia. Cando hai casi xa un século pisei os camiños da vella Armórica, fixen o que moi poucos fixeron antes. Fuxindo o silencio que envolvía as nosas cruces galegas e fun á súa fonte. Recordo aquela peregrinaxe de 4 meses como unha revelación. Non foi unha viaxe de turista, nin un estudo académico frío. Sabía que non se podería entender ben a nosa tradición sen coñecer a súa irmá xemelga bretoa. Ali descubrín, como na Galiza, un país inzado de cruces, desde as máis sinxelas apenas talladas na pedra até os calvarios monumentais, ateigados de figuras que narraban a paixón de Cristo como quen conta unha historia ao pobo. Percorrendo camiños e aldeas, vin como a fe popular se puxera en riba dos vellos cultos célticos. Enchime de tomar notas e retratar co meu lápiz e a miña cámara fotográfica o testemunho da resistencia cultural daquela terra. Mas na Bretaña, como na Galiza, os cruceiros ían derrubando ese eito, sen seres estudados tan sequera. Os cruceiros servíronos de fondo escenográfico a lendas e contos enxebres, pero foron desprezados polos cabezaleiros da nosa cultura. Arredados da materia arqueolóxica e folclórica, tiñen daquela o creto minguada de todo. Aquel percorrido meu tentou ser unha chamada, unha advertencia. E agora quixera recordar aquela camiñada no medio daquel bosque de cruces. Sí, bosque, porque con razón, pois en ningunha terra cristiá fora de Galiza atoparedes cruces de pedra con tanta fartura. E dende logo en ningures poden ollarse tipos tan variados do símbolo fundamental. Na Bretaña os cruceiros van dende a cruz sinxela de forma patada ao calvario creado con centos de figuras. É doado crer que o costume de erguer cruces nos camiños data dos primeiros tempos do cristianismo, e máis aínda sabendo que a Península Armoricana foi evangelizada por emigrantes celtas chegados das Illas Británicas no decorrer dos séculos V e VI. Mas xa resultaría arriscado asegurar que as cruces de pedra que hoxe se amosan como máis antigas proveñan de tempos tan recuados. E como a nós, a cruz á beira das encrucilladas, porque a nosa fe non é de teólogos, é de campesiños que saben que o mal entra polos camiños e que a protección debe estar onde o pobo pasa.
Unha das cousas que máis me fascinou foi a cristianización dos monumentos megalíticos. Os evangelizadores celtas, no canto de destruir os antigos monumentos, moi arraigados no sentir dos armoricanos, optaron por cristianizalos. Puiden ver numerosos exemplos desta superposición de crenzas. Así os menires e os dolmens convertéronse en soportes para a cruz, do mesmo xeito que o lume en honra do sol se transformou no lume de San Xoán. A espiritualidade popular non arrinca as raíces, enxerta. Alí vin como do interior dunha mamo a xermolaba toda unha igrexa. E como nas coroas das pedrafitas florecía unha cruz. O meu método foi sinxelo. Tomei notas no meu caderno e, para non esquecer ningún detalle, ilustrei cada un deles. Aqueles megálitos que vixiaban as corredoiras ou eran casa de antigos defuntos, agora vestíanse cos símbolos da nova fe. Tomei acta de todo aquilo e particularmente sorprendeume como na pel destes penedos ergueitos atopei labradas as imaxes da paixón de Cristo como se se tratase dos frescos das paredes dunha capela. En definitiva, aquilo que se viña adorando de sempre non se deixaba de facer, aínda que baixo unha nova forma, como acontece cos montes ou as fontes. Pero o corazón do meu estudo foron os cruceiros propiamente ditos, as croix ornées. Comprobei que non existen cruceiros románicos en Bretaña. Os máis antigos son de finais do século XV. Parece que houve un longo baleiro entre as cruces primitivas e a aparición destes monumentos, o que me fai pensar que foron unha importación. Cando falei de cruceiros, referíame ás cruces ornamentadas, con máis ou menos personaxes, e non ás cruces sen ningún tipo de figuras, e que tamén abundan de diversos formatos e foron esculpidas ao par das outras, aínda que tamén reparei nos seus trazos. Cando comparaba aquelas creacións coas dos nosos canteiros, vía unha irmandade evidente: Cristo no anverso e a Virxe no reverso.
Piedade coa mesma forza emotiva, aínda que a dunha arte cicais máis requintada que a nosa Virxe das Angustias, pero menos espontánea e variada. Tamén topei semellanzas na súa Santa María co neno no colo. Na representación do crucificado. A recollida do sangue en cálices que lembraba a lenda do Graal. E tamén atopei coincidencias xeográficas. En Bretaña, no Fisterra e en Treguier, en Galiza, en Pontevedra e na Coruña, as zonas de maior densidade de cruceiros. Era difícil pensar que todo aquilo fose unha casualidade. Cheguei a ter a impresión de que se barallamos as fotografías de cruceiros bretóns e galegos, sería difícil distinguilos. Tendo en conta que na Galicia existen cruceiros máis antigos, aventureime a conxeturar que foron os bretóns os que, no seu peregrinar a Santiago, trouxeron consigo os lais e a materia bretoa, e levaron a cambio a idea dos cruceiros, e que esa semente dou froitos idénticos nas dúas terras irmás. Mais tamén había diferenzas que non se poden esquecer. O xeito de representar a perda do paraíso, e que na Galiza aparece con frecuencia a alusión ao purgatorio, ás ánimas que precisan oración. En Bretaña, pola contra, domina máis o temor ao inferno. Nós fomos máis proporcionados, máis harmónicos, eles máis teatrais e grandilocuente. Na Baixa Bretaña o cemiterio tamén está no adro parroquial, e no medio das campas érguese sempre un cruceiro que dá cara á praza do pobo. O seu pedestal serve de tribuna pública. Os púlpitos estableceronse moi tarde dentro das igrexas bretoas, e aínda hoxe se poñen púlpitos exteriores nas festas religiosas de moito xentío.
tal como adoita facerse en bastantes romarías galegas. A palabra faise pedra e os predicamentos ían medrando ao redor destas construcións que ilustran a mensaxe do crego. Dicían que entre todos os sermóns do ano, o da paixón é o que se escoita con máis recollemento. Para afincar mellor a súa lembranza no espírito das xentes, foi polo que se figuraron en granito as diferentes escenas do drama. Cando non abondan os cruceiros para dar conta de todo o que se quería dicir, engadíaselle este soporte. E cando se quixo insistir máis na mensaxe, dáse paso aos monumentais calvarios. A porta de entrada aos cemiterios é moitas veces suntuosa e algunhas ofrece a particularidade de estar coroada con verdadeiros calvarios. Falando de Bretaña, resulta máis axeitado dicir que a igrexa parroquial está dentro do cemiterio a dicir que o cemiterio está ao redor da igrexa. Tal é a importancia que ali ten o Camposanto. O cemiterio na Bretaña é o centro do pobo, un lugar que adoita visitarse por deber e por gusto, como se ali vivisen os mortos. Afastar os cementerios das vilas, di un escritor, e botar os vellos lonxe da casa dos seus fillos. Chamaba a atención que tan lonxe da capital puidera medrar unha arte tan monumental como se as vidas da aldea valesen menos e como se a dor pola súa perda non fose tan inmensa como dos parixinos. Mas aquí hai tanto amor á vida como medo á morte. E as pestes bubónicas que asolaron estas bisbarras sobreexcitaron o ánimo do campesiñado que pretendían calmar a cólera de Deus coas súas achegas a favor de erixir semellantes colosais creacións. Como tamén é certo que co fin destas pragas foise apagando a xenerosidade dos doantes e rematou esta xeira de construcións tan elaboradas como onerosas. Mas nos fustes espiñosos quedou o rastro daqueles gromos que emerxían do corpo das vítimas daquelas epidemias. Recordo a miña primeira visita en Tronoen, no deserto entre as brumas do Atlántico. Non era un monumento, era unha narración en pedra. Cada escena, cada rostro, cada xesto era un sermón que se fixera eterno. Todo fai crer que foi aquí onde naceu no maxín dun mestre canteiro a idea de representar en pedra as escenas do drama do Calvario, o xeito de como se representaban en cores írtidas nas vidreiras de moitas igrexas bertoas. Oh
presenza do noso apóstolo pode dar testemunho dun voto de peregrinaxe a Santiago, reafirmando a idea de que polo carreiro que percorrían aquelas xentes cara a Compostela levaban e traían as novidades desta arte. No Calvario de Plougambin rematan os macizos rectangulares, como de Tronohen. É un monumento que repousa nun zócolo hexagonal. No do centro da plataforma xorde unha gran cruz de feitura espiñosa con 2 traveseiros para soster as estatuas. Aos lados da cruz central érguense 2 cruces máis pequenas, das que colgan os ladróns. En poucos calvarios se notan proporcións tan acertadas. A pedra mesma é máis fina que en Tronoyen e as figuras son menos primitivas. Todos os personaxes, agá Xesús e a Virxe, están collidos da vida real. Os traxes son os dos paisanos e señores do século XVI. O Calvario de Guimiliau forma parte dun desmedido grupo arquitectónico circunscrito polo valado do cemiterio parroquial. Este Calvario é quizáis o mellor coñecido e o máis visitado. A graza popular con que estaban labradas as súas figuras xustificaría un estudo cheo de amor. A min doume moita mágoa arredarme del. A xuízo de todos os escritores, este Calvario é o máis interesante, o máis instrutivo, o que amosa mellor o espírito e os costumes da época en que foi feito. Calvario de Plougastel-Dolá érguese no adro da igrexa parroquial, que foi cemiterio, onde formaba parte dun conxunto de monumentos funerarios que o tempo fixo desaparecer. Son moitos os anacos pintorescos deste Calvario. O demo demudado de frade non pode agachar as tremendas poutas e os cornos abultan debaixo da capucha. Nótase que bastantes figuras teñen o índice da dereita pousado no polgar da esquerda. Este xesto é moi familiar entre os bretóns cando falan. O portamento do cruz, os músicos máis aínda, parecen retratos da época. O inferno non desmerece nada á beira do de Guimiliau. Saint-Sénoneque está pertiño de Guimiliau. O Calvario forma parte do grupo arquitectónico máis chocante de Bretaña, erguido no que vai desde fins do século XVI a fins do XVII. Pode ollarse aquí como os mestres e enxeñeiros bretóns loitaban co novo estilo para acomodala á súa man. Como se ve, a representación do gran drama relixioso, en comparanza con outros calvarios, está minguada demais. Sábese que os fregueses gardaron as estatuas do Calvario e ao refacelo non souberon poñer as figuras no seu verdadeiro lugar. Reparando no acurvulamento das estatuas, faltando espazo na plataforma para que puidera bulir o pregador nos días de sermón, tendo desaparecido estatuas e aínda escenas enteiras, ollando que o baseamento é pequeno demais en relación coas cruces. Non é aventurado asegurar que foi outro macizo primeiro e outra moi diferente a disposición das escenas.
O baseamento do Calvario de Pleibán ten toda a forma dun verdadeiro arco de triunfo. Está formado por un macizo cadrado, con 4 contrafortes que irradian dos seus ángulos. O macizo, aberto polas 4 caras, está atravesado por 2 pasos que se cruzan formando bóveda no centro. As escenas están dispostas en 2 alineamentos. Un que corre ao redor do baseamento formando friso e outro que vai ourelando a plataforma. As esculturas están moi altas e resulta dificultoso velas dende abaixo. O máis interesante está nas figuras dos ladróns. A do Ruín, por exemplo, é extraordinaria. Acaba de morrer e fica coa lingua fora, un ollo aberto e outro cerrado, cunha expresión de arrepío estereotipada na súa faciana. E despois o demo levando a alma que acaba de botar pola boca o mal pocado ladrón. Logo dos grandes calvarios xa descritos, aínda existen en Bretaña outros importantes monumentos do mesmo xénero, todos eles dependentes de igrexas ou capelas. O seu realismo, a súa graza popular, a forma en que retratan os traxes e costumes da súa época, convértenos en documentos históricos e artísticos de valor incalculable. Lembro a emoción de estar diante deles, de intentar descifrar as súas escenas erosionadas pola chuvia e o vento do mar. Lembro a xente, a súa devoción, as historias que me contaban sobre a necesidade de erguer unha cruz onde morrera alguén, para que a súa alma atopase paz. De remate, diremos que os calvarios bretóns, comparados cos cruceiros, resultan catedrais comparadas con capelas, pero nos cruceiros aparece máis nítidamente a estética do xénero e a alma limpa do pobo celta e cristiano. Foron meses de andar os camiños, de ollar pedras que tanto contaban a quen quixera escoitalas no silencio dos campos. Ese foi o sentido profundo da miña viaxe. Confirmar que Galiza non está soa, que hai outros povos atlánticos cos que compartimos tradición, espírito e memoria, e que na pedra erguida, humilde ou monumental, latexa unha sensibilidade común. Hoxe, moitos cruceiros están caídos, esquecidos, vendidos como pedras de xardín ou cubertos de lixo. Os que quedan a miúdo son restaurados con pintura plástica, con figuras de resina, con cruces de ferro. E non é unha restauración, é unha profanación.
A miña angueira, tanto en Bretaña como na Galiza, foi que estes monumentos fosen por fin valorados como merecen. Foron a expresión máis pura da nosa intimidade colectiva, tallada en pedra para a eternidade. A miña viaxe foi unha xesta para intentar evitar que esa memoria se perdese. E mirando atrás, sinto que valeu a pena.